A agulla de marear. Eu choraba e choraba e miña avoa díxome un día pola mañá: "Anda, anda, deixa de chorar e fai algo útil, vai ao ferrancheiro por unha agulla de marear". E fun. "Ola, bo día", e dixen, "quería unha agulla de marear", e o señor da ferretería díxome cun sorriso simpático: "Aquí non hai, vai á mercería", así que fun. "Ola, bo día", e preguntei na mercería: "Quería unha agulla de marear", e un señor moi serio de bigote díxome: "Pois acabáronsenos, vai á droguería". E fun. "Ola, bo día, terán agullas de marear?", preguntei. "Pois non", díxome a muller chiscándome un ollo, "vai á zapatería, alí seguro que hai". E fun. "Ola, bo día, mire que veño buscando unha agulla de marear". "Pois chéganme mañá", dixo o zapateiro, "vai á costureira". E fun. "Ola, bo día, mire, é que veño do zapateiro e mandoume aquí. Quería unha agulla de marear", díxenlle a costureira. E a señora, ollando por riba do cristal dos lentes, dixo buscando no armario de detrás do mostrador: "A ver se me quedan". "Pois non, vai á carpintería". E ala fun. "Ola, bo día, mire, é que levo dando voltas toda a mañá de comercio en comercio e non sei, eu quería unha agulla de marear". E o rapaz da carpintería fixo así coa cabeza e dixo: "Na xastrería seguro que a tes". E claro, fun. "Ola, bo día, quería unha agulla de marear". E o xastre, que era coxo, díxome: Oh, non hai, acabáronsenos. Vai aí ao lado, na ourivería seguro que hai". E fun. "Ola, bo día, levo dando voltas toda a mañá, a ver, eu quería unha agulla de marear". E na ourivería había dúas señoras e miráronse e díxolle unha a outra: "Penso que vendín a última hai 3 días". E dixo a outra: "Vai mirar a librería". E fun. "Ola, bo día, unha agulla de marear?". "Aquí xa non traballamos as agullas de marear", dixo a libreira. "Vai mirar na xastrería". Xa fun. "Ah, pois á volta da esquina na carnicería". E ala marchei. "Ola, boas, unha agulla de marear?". E o carniceiro, con machete na man, díxome: "Pero ti, isto é unha carnicería, mira aí no Ultramarinos a ver se teñen algunha". E fun. Mais xa era moi tarde e o Ultramarinos fechara. E volvín a casa sen agulla de marear.